A Deputación de Pontevedra dá por rematado o groso das escavacións arqueolóxicas no convento de Santa Clara. Dende o mes de maio, un equipo multidisciplinar traballou para botar luz sobre os seus 750 anos de historia. Rematamos o gordo queda analizar certa documentación e tal, pero prácticamente temos un panorama bastante completo do que sucedeu aquí e, polo tanto, temos unha base bastante sólida para pensar en como reconstruílo ou como rehabilitalo. Os expertos escavaron en 780 metros cadrados e localizaron máis de 8.000 pezas, cerámicas, moedas e incluso un anel de ouro que dan información sobre a vida no convento. Un espacio vivo onde chegan materiais procedentes de todas partes de Europa, incluso cerámicas de asiáticas. As porcelanas chinas son quizáis o máis chamativo, que no século XVI aquí hai un bo feixe de porcelana china que chega con esas novicias que chegan aquí ao convento de Santa Clara, o cual nos indica que é un convento onde as familias nobles mandan a súa descendencia, as súas fillas, porque ten auxe. As intervencións permitiron tamén identificar as distintas fases construtivas do convento dende a súa construción a finais do século XIII. O conxunto sufriu importantes modificacións nos séculos XV e XVI. Ademais, no XVIII construíuse o edificio no que hoxe en día están a maioría das celas. Todavía queda moito por investigar, moito por descubrir. Pensade que, por exemplo, na igrexa, que é un dos puntos claves para poder entender a dinámica deste complexo, non se interviu. Agora os expertos traballarán para compoñer a historia do recinto. Tamén se estudará como abordar a restauración e o papel que ten que xogar Santa Clara como edificio do museo. Haberá que darlle resposta ás necesidades de xestionar de maneira integral e eficiente a colección arqueolóxica. Outra que hai todavía moitos fondos no museo que non están expostos. E hai unha terceira que obviamente estamos nun espazo que ten a súa propia historia, a súa propia dinámica e que de alguna maneira habrá que explicarlle a xente onde está e como foi transformándose este espazo ata convertirse no que supoñemos que será a sétima sede do Museo de Pontevedra. Entre outros dos achados destaca a documentación de 40 soterramentos dos que tan só se escavaron 13. Os restos someteránse agora a diferentes análises para obter máis información sobre os costumes dos moradores de Santa Clara.